A fala na que se encadra a produción literaria de Florencio Delgado Gurriarán é o Valdorrés, que se insire no galego oriental, concretamente na área oriental central, na suárea Valdeorras Viana e concretamente na microsuárea Valdeorras. Cales son as pegadas que hai na súa produción literaria desta variedade? En primeiro lugar, no referente á morfoloxía, que é onde destaca un dominio desta variedade. Podemos facer referencia aos nomes procedentes da secuencia latina annum, onde van agromar léxico como chau ou brau. No caso dos nomes rematados en N, que sería un risco moi característico do Valdeorrés e por extensión do galego oriental, van aparecer formas como, por exemplo, choupís ou corazois. No caso dos nomes rematados en L, a formación no plural sería a coincidente co estándar galego, na terminación en is, en formas como azuis, pero tamén figuran termos como anzoles, cuxa terminación sería propia do galego de Asturias e tamén desta suárea Valdeorras Viana. No caso do léxico, o léxico é onde máis podemos ver esa pegada do Valdeorrés na obra do autor, e hai diferentes termos como cepeiras, como cochar, como ralvar, como larafuzarse, como caborco. Ademais, ese léxico tamén se complementa co uso de préstamos por vía preferentemente do inglés e do francés e mesmo do noruegués, nalgún caso esporádico. Alén diso, temos que facer referencia a que no léxico tamén se fortalece esa lingua co uso de algúns termos propios da lingua amerindia do náhuatl, en termos como, por exemplo, uapango, tapatío ou xacarandá. Dada a contribución de Florencio Delgado Gurriarán para a cultura galega e nomeadamente para a súa comarca de Valdeorras, adaptándonos aos tempos actuais, poderíamos dicir que mesmo exerceu de verdadeiro influencer non só polo peso que a comarca de Valdeorras acada na súa obra a través de elementos característicos como poden ser a vide, a paisaxe e a fala, senón por todo o que destacou en relación á idiosincrasia galega, a través de elementos como a súa cultura, o exilio, a dignificación do idioma, a loita pola identidade.